É un gran apoio e unha gran roda que nos fai rodar a todos nós. Eu penso que hai xente da miña profesión que pensamos que o señor Rueda andará nesa dirección grande de multiplicar a cultura por 10. E deseo que así sea. O goberno galego seguiu estas sensibilidades e, dunha forma clarísima, apostou. Todo o que podo decir é positivo da gestión cultural do goberno gallego. Que somos moi valiosos nós para este goberno e o goberno para nós. No meu caso, pois, eu estaba aí con un proxecto moi ambicioso, expoñer en 3 sitios patrimonio da humanidade. E cando eu presentín ao goberno gallego, pois me dixeron que me apoyaban ao 100%. Baixo o meu punto de vista, como artista vocacional, como pintor, é un fundamental que as ensinanzas de arte, por primeira vez en moito tempo, se lles ha asignado un papel fundamental. E o goberno galego sempre estuvo encima desto. Por exemplo, creou novas escolas, novos centros, con todos os elementos da contemporaneidade. De todo isto témolo aquí en Galicia, sin salir de aquí. E dá a liberdade e apoia que é a nosa esencia galega, o pico para que nós podamos ir traballando no noso e que podamos apoiar e que da fora veñan aquí, que non hai que ir a Nova York, non hai que ir a París, nin hai que ir a Roma, cando aquí na nosa Galicia temos o que esa xente non ten. Cando falamos de cultura, falamos de defender a casa grande que é Galicia. Colaborar para facer cousas grandes como nun momento. Fraga Iribarne, Don Manuel e Beiras, a min gustaríame que sucederan. É a única maneira de ir para diante desde o meu ver. Somos gallegos, pero já estamos no mundo. Por que non demostralo coa nosa cultura, contemporánea da agora? Pois eu creo que estamos nun momento delicadísimo para o país, e que é moi importante que cada un pensemos o noso voto, e desde logo vale a pena pensar estas cousas.